Ola, que tal? Moi boas tardes, son as 6:30, isto é o Conexión Galicia. Digo son as 6:30, se nos están vendo neste directo, neste momento, en directo, na G2, na segunda canle da Televisión de Galicia. Se miran o reloxo e pasan das 12:30 da noite, entón será que nos están vendo na primeira canle da Televisión de Galicia e será indiferido, que vale tamén. E se miran o reloxo e calquera outra hora que eu non podo adiviñar, será que é probable que nos estean vendo a través da internet, porque este programa tamén queda colgado nas plataformas da Radio Televisión de Galicia. De calquera xeito, vexan por onde nos vexan, a hora que nos vexan, como queira que nos vexan, moitísimas grazas por vernos. Nos estamos aquí para iso precisamente, para que estean ao outro lado e tratemos desde aquí de darlle algo de contexto ás informacións destes últimos días. As opinións de cada un dos nosos tertulianos son particulares e persoais e moi libres tamén. Imos ver quen está con nos hoxe 21 de abril. Temos a Paula Chouza. Que tal? Moi boas tardes, Paula, xornalista del País. Moi boas tardes, Abela, que tal? Digo ben, as opinións son libres, son individuais, pero tampouco son norma, son opinións, xa o dicimos, non? Efectivamente. Cada un ten as súas. Iván Gil, que tal? Moi boas tardes, xornalista galego e traballas no periódico. Como estás? Boa tarde, Abela, pois moi ben. Sí? Disposto a dar moitas opinións hoxe tamén. Exactamente, opinións intransferibles tamén, non? Que che faltaba. Intransferibles, persoais e intransferibles. Intransferibles tamén son os nosos convidados que temos a outra banda. Paula Fraga, que tal? Moi boas tardes, como estás? Xornalista del Español. Abogada. Abogada, letrada e ademais columnista do xornal El Español. Sí. É xornalista, trae que faz traballo de xornalismo, sí. Eres galega, estás exercendo aquí en Madrid. Efectivamente, encantada de estar en Madrid, ainda que extraño tamén moito Lugo. Por suposto, a dar unha opinión libre e valente, como trato de ser. Moi boas, Paula, que estrana Lugo, non sei se Ricardo Colmenero estrana Ourense. Que tal? Moi boas tardes, xornalista del Mundo. Por suposto que está en Ourense, pero que vamos facer, aquí tamén estamos ben. Perfecto, pois estamos mellor que ben. O programa este, para os fieis, os que nos ven habitualmente, xa sabedes, xa saben que é un programa no que iso, tratamos de dar contexto a información, case sempre moita información política, de actualidade económica tamén, pero hoxe temos unha curiosidade de saber que está pasando. Ás veces sí que temos esa dúbida, non? Que pasa? Mentres nós estamos facendo este programa, hai outra moita xente que está facendo outras moitas cosas. Bueno, pois temos a posibilidade de ver un momento que está pasando no mar Báltico. Este é o momento. Hai unha balea chepuda, que estamos vendo na imaxe, que se chama Timi, que leva un mes varada. Están tratando de reflotala, de axudarlle para que poida retomar esa actividade. Esa está no mar Báltico, na parte de Alemanha, na baía de Wismar. Hai 24 horas comezou a nadar, entón hubo un momento de euforia, pero inmediatamente quedou varada de novo. Están tratando eses biólogos mariños e persoal especializado de salvar a esa balea. É unha balea de 12 metros que pesa 12 toneladas, que cando baixa algo a auga sí que é capaz de liberarse, pero en que en canto avanza uns poucos metros volve a quedar varada. Bueno, tal é a situación que as autoridades alí en Alemanha abandonaron xa ese rescate porque din que non hai maneira de salvala, pero hai unha iniciativa privada de 2 empresarios que sí que están tratando de facer esas tarefas. Vemos aí, intúese a chegada desa pá excavadora que está tratando de abrir un canal por debaixo do cetáceo para salvar esa balea chepuda. A verdade é que a súa saúde é moi delicada, está nunha situación moi precaria e cada vez está peor. As augas, ademais desa baía de Wismar, teñen moi pouca salinidade e iso está complicando moitísimo a súa saúde. Bueno, hai un debate nacional sobre esta situación, salvar a balea o máximo posible ou xa ante a situación tan comprometida física da saúde deste cetáceo, pois abandonar esa expedición. Bueno, é unha curiosidade que queríamos traer a este programa porque non todo vai a ser contexto político e de actualidade, aínda que isto tamén é actualidade. Bueno, unha frase sí que vos permito mellor para falar desta situación, Paula. Bueno, que complicado, non, o dilema entre o sufrimento do animal ou salvalo. Eu coido que é importante tamén, vendo estas imaxes, é pois o investimento tamén en ciencia, en investigación, e que non estas operacións non dependan só da iniciativa privada. Paula. Eu teño que decir que non son ningunha experta nin ecoloxismo, nin... Non, ningún de aquí o somos, nin este tipo de cousas, entón só podo decir como creo que moitos cidadáns que ven esas imaxes, que coitadiña, ojalá poidan salvala. Iván.
imaxes en directo, non? Preguntábamos ahora a presión que poden exercer tamén os medios de comunicación nestes asuntos, non? Sobre todo hai moita expectación, visibilidade e xerar un pouco de axitar un pouco a opinión pública. Bueno, pois eu creo que haberá que intentalo, e máis alá da iniciativa privada, pois o Galla tamén houvese un pouco de máis iniciativa pública, pero incluso a nivel máis multilateral, non? Que hoxe en día está tan pouco ben visto. Ricardo, isto está pasando no Mar Sí, Báltico. resulta curioso que comentabas, non? Que abandonaran efectivamente o goberno, que deixara a Balea a súa sorte, supoño que porque... Sí, por imposibilidade xa de... Non, porque non estaban dispostos igual a facer a inversión que facía falta. De aí que apareceran ahora inversores privados que ao mellor estaban dispostos a invertir os recursos necesarios para liberala. Esperemos que finalmente convenzan a Balea para que marche dali. Bueno, leva un mes nesa situación, unha situación moi complicada, pero aí queda ese inicio do programa de anécdota. Nós non queremos quedar varados, ni moitísimo menos, temos folgos de sobra para continuar este programa ata 7:30, digo, se están vendo pola noite, que é o programa indiferido, pero durará o mesmo, unha hora desde que comezou. Comeza xa un novo plan de vivenda estatal, que en principio a idea é poñelo en marcha ao longo de todo este ano, non ten que pasar polo Congreso, é un real decreto, hai un investimento de máis de 7.000 millóns de euros, entre outras cousas, aprobou o Consello de Ministros. Hoxe hai axudas, haberá axudas para rehabilitar vivendas, para alugueiro, e tamén un maior control, é o que se pretende, que haxa un maior control para previr a posible corrupción na adxudicación ou na compraventa, unha especulación de vivendas protegidas. Non sei que vos parece esta medida, este plan de vivenda estatal. Paula. Pois creo que un paso no camiño correcto, pero é insuficiente, fan falla tamén outras iniciativas de carácter urxente. Pero, como ben dicías, bueno, ten medidas importantes, por exemplo, isto da cláusula antifraude para impedir que haxa adxudicacións fraudulentas como a que vimos en Alicante hai uns meses. Tamén este plan blinda a vivenda protexida para que no futuro non se descualifique como pasaba ata o de agora. Hai unha importante cantidade tamén para axudas en vivenda, a construción de vivenda protexida destinada ao aluguer, tamén axudas a xente nova, etc. Se poñemos na parte dos peros, aínda que a inversión é moi superior ao anterior plan de vivenda, creo que son uns 7.000 millóns. Son 7.000 millóns, que é 3 veces máis do que se investiu no anterior Plan Nacional de Vivenda. Eso, que eran uns 2.000, un 60% se supón que o pon o goberno, un 40% as comunidades, pero segue sendo un 30% menos que o que destiñaba o plan de vivenda do 2009-2012, por moito que o goberno estea falando de cifras récord. Se comparamos con aqueles tempos, é un 30% menor. Tampouco hai medidas destinadas a, digamos, desincentivar que os grandes tenedores e persoas xurídicas poidan seguir acaparando vivenda, que xa hai unha gran concentración agora mesmo en España, e, por outra banda, tampouco hai medidas que restrinxan a compra de vivenda que serva para especular en determinadas zonas tensionadas, por poñerlle algúns peros. O problema da vivenda, xa o víamos onte no CIS tamén, que o CIS non serve para moitas cousas, na miña opinión, pero sí é un problema social, segue sendo un problema social o acceso a vivenda. Efectivamente, o CIS é un bo termómetro, porque sigue sendo a enquistadora máis grande que temos en España, é un bo termómetro para medir os problemas e as problemáticas sociais, e a vivenda ocupa o primeiro lugar. Medidas urxentes que deberían acompañar o plan estatal da vivenda, pois a prórroga os alugueres que se vai votar a semana que ven no Congreso, é unha cuestión coa que a ministra de Vivenda pois fixo absoluta deixación de funcións, e parece que o ministro da Vivenda neste caso é un ministro de sumar, o señor Agustín Dui. Cando Paula Chouza dicía o de controlar e limitar a compra aos grandes tenedores, dicía Paula Fraga, exactamente.
Sí, efectivamente, en esto estamos de acordo. A min pareceme totalmente insuficiente. O sea, por recordar con dous datos a situación dramática que temos, non? O 63% dos xóvenes entre 18 e 34 anos sigue vivendo na casa dos pais, e os xóvenes con traballo destinan unha media do 92,3% do seu salario para o aluguer. Isto é totalmente dramático, o sea, temos unha situación de precariedade laboral, de precariedade no acceso á vivenda, que isto é totalmente insuficiente. Outro dato, só o gasto en creación de vivenda pública supón o 1% do gasto militar que facemos o ano. Por tanto, hai diñeiro público para invertir en isto, pero o que parece que falla é a vontade política. Isto debería facerse dunha forma moito máis sostida no tempo, debería ser un esforzo no presupuesto, como decía, sostido no tempo, porque isto o que vai xerar é un impacto moi limitado. Polo tanto, pareceme que medidas valientes dun goberno que se di socialista sería unha intervención no mercado dunha maneira moito máis atrevida, e logo un incremento sustancial e sostido da vivenda pública. O que pasa que creo que os ministros socialistas non son tal, a clase política non quero facer unha enmienda á totalidade, pero hai que decir que a clase política en xeral está bastante alonxada da realidade, e parece que como non lles afectan esas realidades non están facendo o que deben. A nosa ministra de Vivenda adicouse a poñer tweets falando do que outros personaxes falan de sí, apoio este discurso, pero non toma esas medidas reais. Polo tanto, a min pareceme de novo unha sorte de política maquillaje, e ademais porque pareceme que está dotado un presupuesto absolutamente ridículo, que non vai ter ese impacto real e sostido no tempo que necesitamos respecto á vivenda. Falas da ministra de Vivenda, de Isabel Rodríguez, do que adicamos ou adican os máis novos, sobre todo, a alugueiro, 95% case do salario mensual. Isto era o que dicía sobre iso tamén precisamente a ministra de Vivenda, Isabel Rodríguez, este mediodía despois dese Consello de Ministros. No valen parches y no hay varita mágica. Y este plan concentra esa respuesta estructural desde la conformación de la vivienda como estructura básica hasta la regulación para evitar que el mercado se coma las rentas de la familia. Iván. Non valen parches, pero bueno, eu coincido cos compañeiros que sí que é un parche, non? O que pasa é que é certo que se non pasa polo Congreso, que unha medida, un Real Decreto, si pasa pola sectoral de vivenda, si hai que coordinar este plan cas comunidades autónomas. A pesar de que todos coincidimos que é un parche que ten pouco orzamento, pese a incrementalo, hai varias comunidades autónomas que están en contra xa, non polo orzamento precisamente, senón polas medidas que contén. Eu escoitaba o Conselleiro de Vivenda da Comunidade de Madrid este mediodía que dicía que o blindaxe de vivenda pública que podría ser inconstitucional, ou el daba como unha medida inconstitucional. Bueno, é un plan de mínimos porque hai no que consensuar cas comunidades autónomas, pero tan de mínimos que acaba sendo un parche, e aínda así estamos como vendo as comunidades autónomas gobernadas que maioritariamente por o PP, case todas elas, distintas sensibilidades internas no propio Partido Popular. Bueno, eu creo que tamén deben de ser un pouco máis atrevidos. A vida conta de que a política de vivenda debería ser unha política de Estado e non está sendo. As administracións non se coordinan, a maior parte das competencias son autonómicas, claro que sí, pero bueno, tamén creo que a Constitución indica que o goberno ten capacidade para tomar medidas e preservar que non se especule co que define como un dereito. A intervención do mercado aí está, en algunhas ocasións botouse mao dela de forma temporal, en contextos de
moita inflación, ca guerra de Ucrania, non sei, antes incluso ca pandemia houve algunha medida nese sentido. Eu creo que, bueno, se queremos solucionar este problema, eu creo que hai que atallar polo sano medidas a medio e longo plazo, este plan que a 4 anos, a 5 anos, bueno, eu creo que en 5 anos 7.000 millóns, non sei en cantas vivendas se pode concretar, pero que si sei, ou desde a miña opinión, que por moita vivenda que se construa no mercado que temos, eso tampouco garantiza unha baixada de prezos, isto non funciona con oferta e demanda. Comentas a oposición das comunidades gobernadas polo Partido Popular porque din que, entre outras cosas, invade as súas competencias. Falaba sobre isto Alberto Núñez Feijóo, líder do Partido Popular. Hombre, ¿cuántas viviendas han prometido? ¿Cuántos anuncios han hecho? ¿Cuántos foros han organizado? ¿Cuánto dinero se han gastado en hacer propaganda de las viviendas que no han construido? Ya está bien de tomar el pelo a la gente. ¿Cómo va a paliar el déficit de vivienda un gobierno sin presupuestos? Ricardo. Sí, a vivenda neste goberno nace en outros gobernos, incluso nos gobernos autonómicos soen nacer nos consellos de ministros, nos consellos de goberno e acaban morrendo nos solares, porque é verdade que case nunca acaban de construir o que se promete. De feito, a medida da non descalificación e a corrupción na adxudicación sería unha magnífica noticia porque suporía que a vivenda está construída, que é algo que todavía está por ver. Eu non coincido cos compañeros co tema de ser máis ambicioso coa regulación, porque, claro, todo o que atenta contra a propiedade privada, fai pouco só quería Baleares unha zonificación, enseguida botouse en riba Bruselas, porque realmente non só é complicado, senón que a propiedade privada sempre atopa os mecanismos para, non para saltar a norma, senón para adaptarse a ela, non? Sempre hai unha gateira na que ti podes adaptarte. Un gran tenedor, en canto deixe de poder ser un gran tenedor, que ahora non hai problema, convertirase en un pequeno tenedor, desgregarase en diversas empresas, non terá ningún problema. Unha limitación ao luguer, o que fai é quitar mercado de vivenda, pos unha limitación de prezo, vale, a vivenda poño este prezo, pero se vai incluído un trasteiro, un garaxe, que inclúe esta subida que é a que me fai falla. Se proíbe o alquiler temporal, non hai problema, vamos firmar alquileres anuales en marchas aos 15 a semana, o que faga falta. Sempre, pero eso é sempre buscar o atallo a norma, sempre hai non? Un atallo e ao final é o de sempre. Tes que intentar tomar medidas para que ese gran tenedor, ese propietario, lle convenza unha proposta que lle axude e que lle beneficie para que queira alugar a un prezo xusto. E non é por falla de vivenda construída precisamente. A min pareceme que construir vivenda protexida é un erro. En España hai 3,8 millóns de vivendas vacías neste momento. Pois que se expropia. Exactamente. Claro, eso sería atentar contra a liberdade privada e ninguén estaría disposto. Pero sí facilitar os mecanismos para que sexa atractivo, para que agora mesmo non sexa máis atractivo ocupar unha vivenda e non pagar o aluguer porque vas poder estar determinado tempo ata que consigan votar. Entón, cunha lei un pouco máis adaptada para aqueles que son grandes tenedores, para aqueles que son tenedores pequenos, os grandes tenedores en realidade, a maioría das persoas que teñen vivenda en aluguer teñen unha ou como moito dúas, o do gran tenedor tamén é un pouco mito, que queiran, que teñan propostas para eles para que queiran sacar esas vivendas ao mercado. Construir vivenda acaba con consume territorio, é para sempre, pagámola todos dos nosos impostos, tanto se necesitas vivenda como se non necesitas vivendas. En moitísimas comunidades xenera outros problemas como é de falta de auga, de alcantarillado, que moitas veces obliga a reformar plans urbanos. Isto coñéceno ben en Andalucía, en todo o Levante, onde hai problemas de auga, e non se para de construir en privado como para por riba andar construindo en público. E logo, co gasto dos famosos 7.000 euros, porque claro... 7.000 millóns. 7.000 millóns, perdón, 7.000 millóns, é que a partir de 200 euros xa... A min que me diga 7.000 millóns, 5.000 millóns, 2.000 millóns, para mí non di moito, pero sí que di algo en canto a que, claro, repartido nos 5 anos, 1.400 ao ano é o 1% do gasto militar, non? Entón, claro, temos que saber cales son as prioridades agora mesmo do goberno, non? Pero resulta que dos 7.000 millóns só 40% vai a facer vivenda. Co 40% para construir vivenda, claro, agora mesmo fan falla entre 1 e 1,5 millóns de vivendas en España. Pois co 40% que se vai a dedicar, podemos construir entre 4.800
8.000 vivendas. 40% que poría o Estado, o 60% restante poñerían as comunidades autónomas. Normalmente a comunidade autónoma que cede o solar, non, para que poidas facer esta construción. A partir desta semana van ter esas reunións que comentaba Iván, a interterritorial de vivenda. É un brindis ao sol ata que unha comunidade autónoma cede un terreo para que poidas construir esa vivenda que, por suposto, ten un prezo. E ainda así sigue sendo carísimo. Construir vivenda pública en aluguer é unha cousa que é carísima. É moitísimo máis sinxelo tratar de convencer con medidas económicas o propietario de que pode sacar con tranquilidade a vivenda ao mercado, que se ten algún problema de falta de pagamento vaise facer cargo, quen se queira facer cargo, esa sexa con garantía xurídica ou a través da administración, e que estea tranquilo que pode sacar a vivenda, ademais a un precio asequible, porque terá unha serie de compensacións. Construir máis vivenda eu penso que é sempre un erro. Bueno, pois aí están as vosas opinións. Paula, si querías apuntar algo. Simplemente quería decir que efectivamente é claro que hai que dar seguridade xurídica ao propietario que queira alugar, pero que en todo caso pareceme como unha narrativa liberal constante aquelo de decir que se vai contra a propiedade privada por tratar de que a propiedade privada non quede nuns poucos. Ao final, o que pretenden este tipo de medidas, supoño que o que se debe querer socialmente é que todo o mundo teña acceso a esa propiedade privada. Por tanto, paréceme contradictorio decir que se pretende ir contra a propiedade, contra o dereito de propiedade, co que se pretende todo o contrario, que exista máis acceso a él. Sí, existe tamén a posibilidade de sacar a vivenda en aluguer, non tes tampouco necesidade de adquirir unha vivenda, pero non hai mecanismos, xa digo, Europa botouse en riba enseguida en canto o goberno ten o máis mínimo interese de atentar contra a liberdade privada. En Europa, a ver, en Europa, é que eu creo que tampouco hai que inventar a roda, non sei, podese facer políticas públicas comparadas. Quero decir, Austria está en Europa. En Austria, pois hai un parque de vivenda municipal moi amplio, cun acceso tamén moi amplio, que a clase media basicamente vive nese tipo de vivendas. Alugueiro, pois o mesmo, política comparada. Quero decir, hai certos países que teñen alugueiros non a 5 anos os contratos como aquí, prorrogables un par deles máis, senón contratos prácticamente de por vida. Eso son políticas que hai en Europa que poden cambiar moito a situación. A intervención do mercado en España fíxose temporalmente. A Constitución avala. Ben é certo que hai certa legislación que pode estar incluso por riba da Constitución, pero non dun dereito tan básico como é o acceso á vivenda. E a propiedade privada, bueno, pois a propiedade privada, lóxicamente, hai que garantir, hai que ter seguridade xurídica, pero non a mesma propiedade privada que sexa máis productiva ou propiedade privada que sexa máis extractiva das rentas dos traballadores, co cal, pois, a que é productiva haberá que incentivala fiscalmente, e a que é extractiva, que acaba cos salarios e impide unha vida digna á poboación, pois habrá que penalizala tamén impositivamente, e iso tamén está dentro do marxe legal. Bueno, non vos quero penalizar eu, pero xa estamos estendéndonos moito neste asunto e seguimos falando de outros. Falamos da regulación das vivendas, de calquera xeito, este Plan Nacional quedou aprobado no Consello de Ministros, son 7.000 millóns de euros para esas comunidades autónomas que agora van ter como que negociar co goberno como se xestionan eses cartos. 66.000 persoas solicitaron xa a tramitación dos papéis desa regulación. Falamos da regulación extraordinaria de persoas migrantes que está en marcha desde o xoves da semana pasada. Non sei, á vista destes días, como pensades que están indo estas xestións? Estábamos vendo moitas ringleiras de xente en algunhas institucións onde se poden facer eses trámites, en varias oficinas de correos de toda España, tamén noutros establecementos. Hai ringleiras de xente, noutros está circulando a xente con total normalidade. Paula. Bueno, era agardável, non, esta situación de colapso e de filas inmensas. As oficinas de estranxería levan moito tempo xa colapsadas, con moitos problemas para conseguir citas, con expedientes que
están paralizados por falta de ferramentas, de persoal para tramitalos. Eu coido que ante unha situación como esta, ante unha medida que se aprobou hai unha semana, o Goberno tiña que ter previsto pois un aumento dos recursos humanos, técnicos e materiais para poder dar resposta a todo isto. Moito máis cando eles mesmos o modificar o decreto e solicitar, digamos, conforme lle pedira o Consello de Estado máis garantías para que non serva solamente a declaración para os antecedentes penais, para demostrar que non tes antecedentes penais, eles mesmos se ofreceron a dar axuda aos inmigrantes para obter os documentos nos países de orixe, pois canto máis tiñan eles que ser capaces de aumentar os recursos. O problema é que non só están a colapsar as oficinas de estranxería, tamén as oficinas municipais, porque aí están pedindo tamén os empadroamentos e outro tipo de certificados que tamén son precisos para facer a regularización. Eu coido que todo isto xa o tiñan que ter previsto antes, o tiñan que ver vir, e hoxe o Goberno creo que botou balóns fora cando dixo iso de que o PP estaba boicoteando. Non sei se non pasará en algunha administración, pero tanto me ten. Creo que o Goberno tiña que ter posto moitos máis recursos nunha medida que, por outra banda, eu creo que é unha medida valorosa, que vai a contra do que están a facer outros gobernos tamén progresistas en Europa, como pode ser Dinamarca, como pode ser Reino Unido. É unha medida que non creo que sexa electoralista neste momento, nun momento no que están a ter bastante éxito estes discursos xenófobos que está a promover Vox e outras formacións de extrema dereita como a Alianza Catalana. Coido que nese sentido o Goberno gaña puntos pro seu electorado, pero só pro seu electorado, non pro electorado de fora, digamos. Pero, creo que se non queremos que todas estas, digamos, esta tramitación sexa ao final unha experiencia frustrada, compre que se haxa máis recursos. Claro que ata ahora o prazo era telemático, desde esta semana, desde o luns, as posibilidades xa son posible facelas en persoas, máis de 300 oficinas de correos habilitadas para estas tramitacións, pero é certo que hai en algúns sitios onde hai moito atasco, moito apuro, pero sí que eso que dicías, Paula, desde o Goberno están dicindo que hai consellos e hai administracións onde goberna o Partido Popular que, digamos, están boicoteando eses trámites e que por iso en moitos puntos hai un atasco. Que pensas sobre isto? O problema tamén da duplicidade da administración, que parece que temos estas duplicidades como modelo autonómico única e exclusivamente para culparse entre eles da mala xestión ou do que non fan. Para botar balóns fora. Botar balóns fora. Pero en todo caso, eu sí quero facer crítica desta medida, non? O sea, porque decía Paula que hai discurso xenófobo, por suposto que hai, pero eu tamén creo que se pode facer unha crítica xurídica política máis totalmente lexítima esta medida sin caer en discursos xenófobos, non? Porque para min a regulación é unha medida populista que vai apuntalar os problemas que dice combatir, non? Porque eu creo que con un modelo migratorio basado en criterios utilitaristas de mercados, no infantilismo, no multiculturalismo máis infantil, aquelo das alianzas das civilizacións, e non ten en conta os problemas de seguridade que poden pasar nos barrios obreiros, non? Por exemplo, que ignora todas esas problemáticas, pareceme, por tanto, unha medida que non está rexida por criterios de prudencia política, non? Entonces, ademais, pareceme que está mal en fondo e en forma, porque ademais, outra vez, vemos un uso abusivo do decreto lei. Unha medida que ten unhas implicacións na sociedade en xeral moi fortes e que non se pode facer así, cun decreto lei. De feito,
que o Parlamento onte aprobou unha moción para instar o Goberno a frenar a regularización. É dicir, que en un plazo de 30 días veremos se este Real Decreto se convalida ou se é derogado no Parlamento. Isto pasa por non facer o que tiñan que facer e facelo a través de unha proposición ou un proxecto de lei, non? E logo tamén quería decir que vimos hoxe a noticia das regularizacións, da proposta de regularización para os que están cumplindo, dicen, eso sí que é un bulo, porque dicen que son persoas que están cumplindo pena de prisión, e non así. Non pode ser. Non pode ser porque se piden os antecedentes penais, pero si é verdad que son persoas que están nunha prisión preventiva ou provisional. Entonces, teñen que pasar moitos filtros, é importante que as informacións que deamos sean unha claro, regularización para que as persoas poidan, en principio, ou que aparte escoitando as persoas que están regularizando a súa situación, son persoas que xa estaban aquí, e que por moi posiblemente estiveran traballando de maneira ilegal porque non tiñan eses papéis, que agora en principio van poder regularizar a súa situación. A palabra é clara, regularizar, para seguir estando como estaban, pero tendo os dereitos e tamén os deberes que deberían. Non entendo por que vai impactar na seguridade dos barrios se estamos falando de persoas que xa viven e traballan en España dende hai moito tempo. Non sei cal é o impacto na seguridade. E logo, sobre o tema das cárceres, eu coido que teñen dereito a facer o trámite e acceder ao trámite. Xa veremos cales son os filtros e se chega ao final. que se poñan uns filtros responsables. Pasan mínimo 3 filtros antes de chegar a esa regularización. Hai que ir ao decreto, vayamos ao decreto, a letra pequena. Máis alá de que se pida o documento de carecer de antecedentes penales, no caso de, por exemplo, estes casos, un preso preventivo non ten antecedentes penales, a non ser que os teña previos, que xa pasase pola cárcel anteriormente ou o que sexa. O decreto tamén di que é a policía que ten que dar un informe de que esa persoa non ten un risco para a seguridade pública. Seguridade pública, seguridade nacional, seguridade por outros procesos de regulación que temos vivido en España. Calquera dirigencia policial de coincidir nunha pelea nun bar é motivo suficiente para que os funcionarios policiais tumben todas esas solicitudes. Ou eso que pasou tradicionalmente. Non sei que pasará nesta cuestión, pero, bueno, en último de caso, é a policía que unha persona sen antecedentes penais, pero que eles consideren, como pode ser neste caso, unha prisión preventiva que, lóxicamente, o xuez de alguna maneira ten justificada por algún motivo. Pero, bueno, volvemos a que este é un proceso, quero dicir, o Estado ten que informar tamén a un preso de que ten este dereito. Un preso que non se pode conectar a internet e non ten a información suficiente. Tú, como Estado, tens que informar a esa persoa. Das 4.000 persoas que haberá ahora máis ou menos, ou según os últimos datos que non nos hai actualizados en prisión preventiva, desas 4.000, algunhas terán antecedentes, a gran maioría non solicitará, quero dicir que estamos facendo un pouco bola. Claro que cada caso será diferente, pero van poder beneficiarse desta regularización extraordinaria máis de medio millón de persoas que xa están en España vivindo, que están convivindo con nós, pero nunha situación non regulada, digamos. Sí, en todos os sentidos. Como dicía agora Paula, eu non penso que vai a notarse na seguridade dos barrios, en que a persoa que está delinquindo agora vai a delinquir máis ou menos por ter a situación regularizada. Probablemente delinca menos, quizáis, se ten máis oportunidade de adaptarse ou de recibir este premio en converterse nun contribuinte, porque eu penso que non é unha medida moi populista por parte do goberno. Eu veixo máis ben que é unha medida necesaria, pero sobre todo dende un punto de vista económico, agora de aflorar un montón de economía sumerxida que entre non marco legal, ese traballador que agora non ten a súa situación conforme completa o dereito, faltanlle toda unha serie de criterios para adaptarse, para quedarse, cando leva toda a vida construída aquí, pois sí, eu penso que é máis unha medida económica recaudatoria a longo prazo que populista. Sería populista se, por exemplo, dixéramos que
que o mesmo día que recibimos papéis tiveran a oportunidade de votar, non? Que isto era... Non será así. Foi o bulo inicial. Espera, que xa que non será así, xa que falas de votar, engancho perfectamente co seguinte tema que podemos tratar, que son as eleccións en Andalucía, que están previstas para o 17 de maio. As enquisas parece que seguen decantándose porque gañaría o Partido Popular. Juanma Moreno Bonilla revalidaría esa presidencia na Junta de Andalucía, pero eu non sei, pensades que a estrategia que está levando Juanma Moreno Bonilla neste momento está na boa dirección? Cal é a túa opinión, Paula? El se está desmarcando da dirección nacional precisamente para non estar salpicado dos pactos do PP con Vox e destas... En Extremadura e en Aragón, que están efectivamente, en pleno Extremadura proceso de negociación. xa hai un pacto, xa houbo as primeiras diferenzas sobre a interpretación do pacto, e en Aragón están apurando por interese sobre todo dos populares a ver se poden chegar ao San Xurxo co pacto feito, porque claro, porque senón sería a primeira vez que se celebra cun goberno en funcións. Isto, por suposto, importalle moito máis a Azcón que a Vox, dende logo, que non ten nada que perder. Eu creo que, dende logo, esta mañá a voceira de Vox no Congreso enfriou un pouquiño as expectativas sobre un posible acordo, pero, bueno, pois mañá terán negociacións, porque hoxe creo que non as tiñan, pero mañá si teñen unha reunión e haberá que ver. En todo caso, coido que é unha estrategia que ata o de agora a Moreno Bonilla saiulle moi ben, esa de ir pola súa conta e diferenciarse completamente da dirección estatal e de outros gobernos autonómicos do PP. De feito, van facer campañas paralelas, creo que Feijóo e Moreno non van coincidir apenas, teñen rutas diferentes nestas eleccións. Haberá que ver que impacto ten, non, esta influencia. Ao final, Andalucía tamén ten un ecosistema mediático, político, diferenciado do resto do Estado, como pode pasar noutros territorios como a Galicia, como a Cataluña, como o País Vasco. Imos ver, eles non dan por feita, dende logo, a maioría absoluta. Hai ese medo, el tenta ir con esta postura moito máis moderada, non? Na esquerda tampouco acaban de crer que non lle afecten, as enquisas non din que lle vai afectar a crise na sanidade pública e o problema cos cribados, pero está por ver tamén canto logra mobilizar unha esquerda que, por unha banda, ten a unha imaxe, unha figura como a de María Xesús Montero moi queimada tamén no goberno e asociada a Sánchez, e, por outra banda, dúas listas á súa esquerda, que con todo non están tan mal, porque se sumáramos, segundo a enquisa do Centra, a lista de Adiante Andalucía e a lista de Por Andalucía, na que ao final entrou Podemos no último minuto, creo que lle daba un 14% o espazo. En 2018 lograron un 16%, é unha porcentaxe moito maior da que teñen noutros territorios e, dende logo, nas proxeccións estatais. Paula. Só un matiz do tema anterior, porque non dixe unha cousa que dixen, non? Da regularización. Da regularización, non digo que a regularización vaya a aumentar a delincuencia nin a inseguridade nos barrios. Digo que, en todo caso, eso é un problema do modelo migratorio masivo que temos, non das regularizacións, que efectivamente unha regularización que dá arraigo pode ser un factor incluso bo para menor delincuencia. O sea, entonces que quede claro eso. Dito cal, sobre estas eleccións, bueno, veremos que pasa. Efectivamente, non están no PP lanzando a laraca sobre unha posible maioría absoluta. A estimación do voto do PP está no 41%, que creo que debemos ter todos claros, é que dende logo va a gañar estas eleccións, entre outras cousas, creo que porque o PSOE leva a peor candidata posible, porque además ven moi desgastada de ser vicepresidenta, ven moi desgastada, realmente vanse ler de novo un pouco en clave nacional estas eleccións, sobre todo para avalar ou rexeitar o que está facendo en clave nacional o PSOE. Como digo, creo que a peor
candidata posible, además non só polo que fixo como vicepresidenta e o seu papel no PSOE, sino polas súas propias declaracións nestas eleccións, non? Saiu dicendo que é a muller máis importante da democracia, o sea, parece que os andaluces teñen que dar gracias por estar ali. María Jesús Montero, que estivo acompañada estes últimos días por Pedro Sánchez precisamente nos mítines en Andalucía. Efectivamente, entón eu creo que van a tocar o chan histórico o PSOE nestas eleccións. Nin que decir teñe para que a suposta esquerda, a esquerda do PSOE sigue desgregada, está máis na refrega interna que na conformación dun bloque a esquerda do PSOE, o galla puidera ser, pero creo que non van a ter bons resultados. E respecto a Vox, creo tamén que tocaron teito electoral. Veremos agora que conformaron goberno nunhas autonómicas a ver se saen das narrativas que además tratan de levar todas, falábamos antes do modelo migratorio, e van co mesmo discurso en clave nacional a clave autonómica que non ten ningún sentido. Entonces, bueno, creo que están na soflama. Veremos que fan noutros gobernos autonómicos, pero eu creo que ese tipo de cousas, además de outras en clave nacional, creo que lles van facer tocar teito e que, dende logo, hai xa un estancamento no seu crecemento. Iván, non sei se estás de acordo ou se discrepas. Bueno, a ver, eu creo que, sí, Vox ven dunha situación un pouco complexa, non? Eu creo que falase tamén moito, non, deste de Sánchez agitando o antitrumpismo, non, veuse este fin de semana, non, na cumbre de líderes en Barcelona. Eu non sei se eso sumará votos ao PSOE, pero que sí teño claro é que desmoviliza certos sectores da dereita e sobre todo de Vox, da ultradereita, que non creo que lles cuadre co seu nacionalismo español, non sei se lles cuadrará moito ese alineamiento acrítico totalmente con Estados Unidos e incluso con Israel. Máis alá deso, este fin de semana parece que se va a ver un pouco de campaña electoral, non? Porque está sendo unha campaña moi de, bueno, non sei se de perfil baixo ou polo menos de baixa intensidade. Ainda é cedo, está pre-campaña. A pre-campaña, perdón, sí. Pero, bueno, pre-campaña, pero bueno, tal e como está o calendario en Andalucía de ferias, etc., eu non sei se haberá moito atril. Si é certo que o goberno ten programados o secretario xeral do PSOE, o presidente do goberno, si ten varios mítines programados, os ministros si que van ir todos en tromba. Creo que esa baixa intensidade un pouco da precampaña, eu creo que a Moreno Bonilla sí que lle convén bastante, porque unha baixa movilización máis en números de autonómicas creo que pode ter máis cerca a absoluta, e unha alta movilización máis en términos de xerais, como soe ser, que creo que lla alonxa, non? Que non mobilizar moito a ese electorado que está ahora na abstención da esquerda vai ser un pouco a clave, pero bueno, nese terreno de desmobilizar o contrario. O 17 de maio son as eleccións en Andalucía, o día xusto das letras galegas, Ricardo. Sí, coincido, compañero, non hai forma neste país de saber cando estamos en pre-campaña, en campaña ou en post-campaña, non? En post-campaña, que como estamos permanentemente non xa por esta ristra... Cando se todo o mundo se pon en chip campaña. Sí, aparte ahora hai unha ristra de eleccións autonómicas, pero eu penso que a ver, é verdade que Montero non está no partido no sentido de que tampouco vai gañar as eleccións, nin ten intención de gañalas, nin a van votar de menos no goberno, porque tampouco era a máis popular de todos. Eso sí, claro, si dicimos o que pensamos todos, claro, porque si o que pensa o CIS, o PSOE está no mellor momento da legislatura, é dicir, contra os casos de corrupción, a xente entraronlle unhas ganas terribles de votar o Partido Socialista, o cual di moito, non sei se deste país, pero sí moito de como é Tezanos. Pero pensa que o partido aquí está entre o PP xoga contra sí mesmo e xogar contra sí mesmo e xogar contra Vox, é dicir, a partida do goberno é tentar que Moreno Bonilla teña que apoiarse todo o que se xa posible en Vox e
e se a ser posible nese pacto, si Vox ten a oportunidade de meterlle no acordo, o marxe de que agora evidentemente teñan que dicir que non temos nada que ver, son insoportables, non somos outra cousa que non é ni Extremadura ni Aragón, ata que che fai falta. É dicir, no momento que che faga falta, pois evidentemente haberá que blanquear un pouquiño a Vox, haberá que cerrar o pacto e se lle dan oportunidade incluso de meter algunhas medidas controvertidas, pois Sánchez, a pesar de derrota, estará encantado de que todas esas medidas controvertidas, igual que as que saíron agora no Pacto de Extremadura, seguir perdendo eleccións ata a vitória final. E cal é a vitória final de Sánchez? Bueno, pois todos estes gobernos de PP-Vox no que o PP vese sometido e que sirvan de exemplo de si isto é o que queredes, en España isto é o que vai ocorrer e así será o que venda ao longo do que lle quede de cara ás próximas eleccións, se é verdade que aguanta ata o ano que ven ou hai un adianto neste outono. Xa que falamos de eleccións e de candidatos e de presentarse, podemos comentar, se vos parece, o anuncio de Yolanda Díaz, a vicepresidenta segunda do Goberno, que asegura que non se vai presentar ás eleccións, que deixará o Congreso cando remate esta legislatura. Eu non sei, na vosa opinión, se isto era un secreto a voces. Bueno, xa o dixera, en realidade. O que pasa que fixeronlle a pregunta na cadena SER... En febreiro xa dixera, agora dixo... Xa dixera, pero fixeronlle a pregunta concreta de ir nas listas, pero ela xa dixera que marchaba da política, que non ia concurrir ás próximas eleccións xerais, xa non de líder do espazo, que para iso ademais tería que someterse a un proceso de ratificación do resto de partidos, e non o tiña tan doado tampouco desta vez, pero xa o anunciara. O que pasa que, bueno, certo que dixo, contestou formalmente a pregunta. Eu coido que é unha decisión coherente co que xa anunciara e coherente tamén co momento político e coa necesidade de deixar paso a outras figuras, non sabemos todavía que figuras. É certo que a esquerda ten un problema, está orfa de líder, pero sei que a Yolanda Díaz xa non era o activo para a esquerda. E sustituto, Paula Bustín Dui, estará aí? Non o sei, en todo caso, eu como votante de esquerdas, votante de esquerdas xa non podo ser porque moitas persoas de esquerda estamos orfos políticos, non? En todo caso, creo que a salida de Yolanda Díaz creo que é unha boa noticia para esa xeración de esquerdas que pretende ter líderes de esquerdas, non? Porque, claro, Yolanda Díaz viño con algunhas promesas como a derogación da reforma laboral, non foi así, deixou a mesma flexibilización do despido coa que chegou tamén con promesas de reduxir a xornada laboral e tampouco pasou. Sí que é certo que temos cifras macroeconómicas boas, pero que non baixan a realidade, que ao final vemos moitísima precariedade laboral, falábamos antes da vivenda, polo tanto, para min é unha boa noticia que líderes que se dicen de esquerdas, pero que, sin embargo, non foron valentes para poñer determinadas medidas encima da mesa, pois que deixen de ocupar esos espazos de esquerdas. O galla, a esquerda do PSOE poida, por fin, conformar esa esquerda verdadeiramente transformadora, non? Iván, dicía a ministra de Traballo que para ela, na súa opinión, dixo nesta entrevista política, debe ser unha estación de paso, e que agora o que pretende un pouco máis é dedicarse, di ela, de momento ese é o argumento que defende, a súa vida máis familiar, a súa filla, a súa vida máis privada, digamos. Pero, bueno, tamén unha dúbida, ademais de quen será o sustituto ou sustituta, é cal será o seu futuro. O mellor pode ser regresar a Galicia, políticamente falando, digo. Sí, bueno, había de abogada laboralista que seguir facendo política, non? Xa desde o sindicalismo máis puro e duro do que ven, incluso tamén por familia. Eu creo que é unha delas. Bueno, eu creo que Yolanda Díaz pecha un ciclo, claro que sí, pero é honesto, non? Esa reflexión, creo que tamén é un mensaxe a navegantes, non? Que hai todavía líderes deste novo ciclo de eclosión desta nova esquerda pos 15M que aínda están aí, non sei, algúns non se sabe moi ben para que, pero creo que no caso de Yolanda Díaz é honesto e ademais eu non concordo con Paula. Eu creo que cando
fagamos perspectiva e poñamos un pouco en balance as políticas públicas que empuxou, eu creo que veremos os cambios no BOE que son bastante elocuentes. Xa non digo nos bolsillos da poboación, porque o SMI, que corresponde ao Ministerio de Traballo, eu creo que é bastante evidente, non? Como se foi aumentando ao longo destos anos. Peche de ciclo, cambio de liderazgos que veremos a ver, pero a mí máis alá dos nomes, a mí faltame tamén un pouco proxecto político, porque Yolanda Díaz sí que representaba, pois, decíamolo, non? Ese sindicalismo, moitas veces vinculouse, dicíase que era o Ministerio de Comisións Obreras, non? O Ministerio de Traballo, pero bueno, máis alá dos nomes, cal é a alternativa que hai á esquerda do PSOE? Ricardo, máis da alternativa, pensas que deixa ou non deixa un bo legado a ministra de Traballo? Penso que deixa mellor legado antes de que a convenceran para fundar Sumar. Penso que a súa imaxe de socio do goberno foi moitísimo máis cómoda que a que tiña con Pablo Iglesias. Entón é verdade que Sánchez axudouna a desfacerse de Pablo Iglesias e a upala a liderar un proxecto de esquerdas. Pero a verdade é que esa comodidade facía moi atractiva. É verdade que penso que o seu legado foi mellor durante o período en que estaba ao lado do PSOE, que era unha iniciativa de esquerdas máis transversal. É certo que non era incómodo para o goberno, pero iso daba a oportunidade de ser unha candidata presidencialista incluso, non? Nos mellores tempos de Pablo Iglesias, pero noutro sitio, noutra posición. O problema é que, claro, si tes que lideraron a esquerda do PSOE, claro, aí tes que poñerte de acordo cunha dúcia de partidos, de formacións, de liderazgo. Ela, neste brevísimo período que estivo liderando esta cousa chamada Sumar, pois nunca chegou a convertela nun partido no que ela chegara a dar ordes de arriba para baixo. Parecía que era máis unha cousa de abaixo para enriba e que a ela iban chegándolle as ordes das diversas formacións segundo a súa creatividade ou segundo as gañas que tivera o partido de seguir sobrevivindo, como podería ser o caso de Podemos ou algún problema que tivo tamén con Compromís. Entón, era un liderazgo imposible. Entón, creo que esa non tiña marcha atrás, é dicir, por eso o marchas de política e vas para Galicia non ten marcha atrás. E logo tamén, incluso estando a esquerda, coincido co que dicía Paula, de que, claro, tiña que tragar con cousas que como non líder dun partido de esquerdas, como unha ministra máis, non tiña problemas, pero como líder da esquerda sí que lle daban problemas. Ben sexa, pois eso, non facer nada en absoluto co tema da vivenda, totalmente fiel á ortodoxia europea fiscal, tivo que tragar coa subida do gasto militar. Iso fai que non teña relato e supón un desgaste que acabou con ela. Ricardo, unha cousa, en vivenda non pode ser o exemplo, cando vimos e criticou toda España tamén o plante que fixo Sumar no Consello de Ministros para conseguir un decreto que levan peleando meses e meses e meses. Quero dicir, se algo quedou... Falas do decreto que morre o martes. Claro, pero quero dicir, se algo queda claro nesta legislatura, en anterior tamén, é que a política de vivenda que ten o socio minoritario do goberno e a política de vivenda do PSOE non ten nada que ver. Entón, eso non o compro. Tampouco compro que Yolanda Díaz non fora líder do espazo. Yolanda Díaz impúxose a todos os partidos e precisamente esa forma de funcionar tan pouco horizontal foi o que enfadou a todos. Ela deu un paso atrás e dixo, ben, non vou seguir aquí. Pero ela non foi unha marioneta en manos de ninguén. A duración foi, tes que recoñecer, pouco longa como liderazgo. Dende o 23, dende o 21 que marchou Pablo Iglesias empezou a facer todo o proceso, ata o 24, cando, orgánicamente, formalmente, estivo 3 meses. Pero porque despois das europeas viuse que o modelo de imposición de Sumar de arriba a baixo, que fixo as listas das europeas enfadando a todo o mundo, non funcionaba. Entón, ela decidiu dar un paso atrás, pero non creo que ela teña sido, marioneta. Pero pensas que está ben feito para liderar unha formación durante 3 meses? Non, creo que ela deuse de conta que non era vía e non o fixera ben. Pero seguindo o teu discurso, o que non pode facer a esquerda do PSOE unha formación Sumar a que saia e dicir non,
votádenos a nós que nos teremos controlado o partido mayoritario e imporemos as Que agora nosas mesmo medidas. non hai un partido mayoritario. Non, pero digo que, como tal. que non A o volvan forma a na dicir que se entón, está- o que dis, que non o volvan a dicir porque foron incapaces de algo tan importante como pode ser a vivenda en poñer o seu decreto. Non tedes que sacarme isto adiante. Non, o que eu digo é que en vivenda non tragaron, quero dicir, deixaron ben claro cal era a súa postura. Teñen a forza que teñen no goberno, pero tendo a forza que teñen, eu creo que teñen sacado cousas. É dicir, a posición de Pedro Sánchez sobre Palestina está no acordo de goberno e declarouse, recoñeceuse o Estado de Palestina porque Sumar peleou para que estivera no acordo de goberno. Iso levou meses e borradores no que tachaba o PSOE que non estivera iso no acordo. A posición sobre Gaza, ou non a guerra de agora, que ben, históricamente non a guerra é do PSOE, sí, pero tamén foi virando, tamén co gasto militar foi virando Sánchez. Quero dicir, eu sí creo que se non estivera a esquerda do PSOE no goberno, non habería determinadas cousas nesta legislatura. Tamén é certo que o Parlamento é o que é e hai unha paralización absoluta. Si por poñer simplemente algún tema de España que sería o da vivenda que nombras, claro, sacarlle adiante o decreto ao PSOE e que o PSOE non axude no teu, igual non é tragar, pero debe ter un nome parecido. Bueno, eu creo que fixeron, nos termos de Pablo Iglesias e de Podemos, bastante ruido con este asunto, por iso digo... Ruido sí, todo, sí, pero ruido sí. non é tragar, non é tragar. Hai un goberno, hai un parlamento que non o aproba, claro, pero non considero que sexa tragar. Eu creo que a vara de medir, temos visto gobernos do PSOE en solitario, non? Fagamos un pouco balance, como eran os gobernos do PSOE en solitario, como eran os gobernos do PSOE en coalición a nivel de políticas públicas. Eu acórdome o primeiro gran debate no Consello de Ministros en plena pandemia cunha señora ministra de Economía galega, señora Calviño, sin carné do PSOE, hiperortodoxa de Bruselas, antiintervencionista total. Saímos desa pandemia cun paquete de medidas anticrisis intervencionistas do mercado que cun partido socialista en solitario eu creo que ningún dos que estamos aquí nesta mesa nos poderíamos imaginar. Con relación de debilidades, sí, que nos poderá parecer máis ou menos, pero é evidente que a esquerda sempre empuxou, o espazo á esquerda sempre empuxou o PSOE un pouco máis á esquerda do que estaba. Vale, nos quedan nada. 4 minutos e imos pasar da esquerda á dereita. O xuizo do caso Kitchen está esta semana especialmente intenso. Declarou na Audiencia Nacional Luis Bárcenas, tamén a súa muller. Esta semana tamén están chamados como testemunha para declarar Mariano Rajoy, María Dolores de Cospedal e o exministro Zoido. Tedes un minuto cada un, Paula, para comentar algo sobre este xuizo. Bueno, a min preocúpame que a espectacularidade ou a espectacularización do xuizo non tape a gravidade do que escoitamos onte. É certo que Bárcenas tivo moito tempo tamén para pensar na súa estrategia, que era o que máis lle conviña, e agora pois el se presenta como unha víctima de toda esta operación Kitchen. Pero o que escoitamos das 3 grabacións que el di que se destruíron, unha del mesmo explicando temas da Caixa B, outra con Rajoy no despacho, no que se destruíron certos documentos sobre precisamente a Caixa B do PP, e outra con Javier Arenas, paréceme tremendamente grave. Pedían hoxe no goberno que votaran do partido a Rajoy. Eu non sei se esa é a vía e a xustiza decidirá que fai ou que non fai, pero o que sí é certo é que hai un senador do PP que se chama Javier Bárcenas que sigue no seu sitio e sen que ninguén lle este a suxerir ningunha saída. Polo tanto, haberá que ver que pasa estes días, como se sigue desenvolvendo o xuizo, pero toda a gravidade sobre escoitado onte. Paula. A min pareceme un caso tamén gravísimo, poñer as institucións do Estado, a policía, en favor dos teus intereses partidistas. É dende logo unha falta de respeto ás nosas institucións por un lado e o cidadán por outro. En todo caso tamén exixir hoxe responsabilidades políticas de Rajoy, obviamente xa estuvo con esa moción de censura
pola que están agora no poder o PSOE, o que non está tendo responsabilidades políticas agora é o PSOE cos todos os casos de corrupción que teñen, non? Entón, eso pareceme máis do espectáculo, pero, dende logo, grave. Iván, rapidamente. Sí, tremendo que pode chegar a facer o Estado cando está en malas mans, como estamos vendo aquí. Bueno, Bárcenas ahora pode decir moitas cousas, cando fala de grabacións que están destruídas, pois claro, contigo non nos vamos a ver. Tamén declarou a muller de Bárcenas, tamén declarou. Pero o que está facendo Bárcenas é ratificar algo que a semana pasada dixo o inspector xefe de Asuntos Internos, que foi quen levou esta investigación. Ricardo. 3 lustros tivemos que esperar para saber o que pasaba no goberno do PP. Esperemos que se agora hai algo non teñamos que esperar nada, saibámoslo de inmediato. Bueno, pois aí queda esa reflexión. Terán que esperar vostedes tamén ata o vindeiro martes para volver a conectar con nos con Conexión Galicia. Moitísimas grazas por acompañarnos, grazas Iván, grazas Paula, grazas Ricardo, que teñan moi boa tarde, e se nos ven pola noite, pois que teñan moi boa noite, a través de internet, pois que teñan moi bo día. Moitas grazas por estar aí.